Bueno, está isto grabando xa, verdad? Bo día a todos e a todas. Vamos dar comenzo a este pleno ordinario do 5 de agosto de 2021 do Concello de Fene con 11 puntos na orde do día. En primeiro lugar, darlle a benvida a Lucía Varela, que é interventora en acumulación, que estará este mes con nós, mentras que está a interventora titular de vacacións. Punto número 1. Aprobación se procede da acta do pleno ordinario do 1/7 de 2021 e da sesión extraordinaria do 22/7 de 2021. Non sei se hai algunha intervención. Pois pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía dende a número 747/2021 a 923/2021. Non sei se hai algunha intervención. Vamos ao punto número 3, dación de conta do período medio de pago e morosidade correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2021. Expediente 2021-G006/000207. Doulle palabra ao concelleiro de Facenda. Bo día. Este asunto pasou xa pola Comisión Informativa e nada máis que reseñar que temos un período medio de pago de 16 días fronte ao primeiro trimestre do ano que foron de 30. Se hai algunha intervención ou algo? Nada. Pasamos ao punto número 4, dación de conta da execución trimestral do segundo trimestre do exercicio 2021, expediente 2021-G006/000211. Doulle a palabra ao concelleiro de Facenda. Sí, deste punto tamén se deu conta na Comisión Informativa de Dinamización Económica e nada, máis que decir que se reflicte neste estado o que son os estados de gastos e ingresos do Concello no segundo trimestre e a partir do terceiro trimestre xa empezaremos a ver efectivamente con moito máis obxectividade como vai o Concello. Moitas gracias. Non sei se hai alguna dación de contas, alguna intervención. Nada. Pasamos. Aprobación, punto número 5. Aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2020 expediente 2021-G006/000141. Hola. Doulle a palabra ao concelleiro de Facenda. A conta xeral, como saben todos e todas, pasou xa pola Comisión Especial de Contas, que foi convocada en prazo, foi exposto, non houve alegacións, está toda a documentación xa aí na convocatoria, tanto da propia Comisión Especial de Contas como do propio Pleno, e, en canto ao contido, se pode ver como se recolle o estado patrimonial do Concello, a conta reitera certas eivas que se veñen arrastrando neste Concello, e como resumen, podemos ver como no ano 20 obtuvemos un aforro de 100.046,30 euros frente ao desaforro de 998.000 euros do ano 2019 e houve unha significativa reducción do gasto e tamén unha caída de ingresos debido á baixada de ingresos no imposto de bens inmobles. Moi ben, moitas gracias. Algúna intervención? Sí, moi bo día a todos. Mira, en relación coa conta xeral, nos queríamos facer, que nos gustaría que se o señor concelleiro nos pudese aclarar en concreto co desaforro, son casi 1 millón de euros prácticamente, 990.000 euros. No propio informe da conta xeral se fai referencia a unha reducción na recaudación do IBI, pero, sin embargo,
do informe de intervención da execución orzamentaria do ano 19, pois do ano 20 podemos comprobar como a reducción da recaudación do IBI ascendeu a 300.000 euros. Como pode facer ese desfase tan económico do que sería a liquidación do orzamento do ano 20 con respecto á conta xeral? Onde están esos 600.000 euros de diferencia? Pois foron exactamente as modificacións de crédito de facturas e gastos que se asumiron do ano anterior, en parte, porque tamén hai unha parte tamén hai casi 300.000 euros digamos, de saldo positivo. É dicir, o ano pasado, se se acorda, se fixeron modificacións de crédito por valor de casi 1 millón de euros. Entón, claro, eso descadra absolutamente todo o orzamento. Principalmente foi a conta de remanente de tesourería que se foi pagando durante o ano 20, pero que, ademais diso, de gastar de máis e ir encima do remanente, hai esa baixada de 300.000 euros no IBI. É dicir, estamos no escenario perfecto de perder ingresos e gastar de máis. Claro, algo que, obviamente, hai que corregir. Sí, algunha outra aclaración? Sí, me parece que non me entendeu a pregunta. O informe da conta xeral recolle explícitamente na súa penúltima páxina que esos 900.000 euros corresponden á falta de recaudación, o sea, á minoración da recaudación do IBI. A miña pregunta para este goberno é como pode ser que o informe de intervención da liquidación do orzamento do ano 2020 ascenda a 200 e pico mil euros, 300.000, e agora se faga costar 990.000 euros. Digo eu, se iso é un error, se iso se deron conta vostedes a posteriori, as modificacións de crédito, pois poden supoñer uns cambios na execución dos orzamentos, etc., pero non na recaudación. En eso usted coincidirá comigo. A falta de recaudación será motivada por outros distintos motivos. Perdón, cando te remate, se non lle importa, por outros distintos motivos, pero non polas modificacións de crédito. Eso vostede comigo coincidirá. Para eso está o estado dos ingresos e o estado dos gastos. Entón, a miña pregunta é, foi un error de forma, un error de fondo, a que se debe esa falla de execución dos ingresos en casi 1 millón de euros? Vamos a ver, no orzamento que fixo vostede, tiña os ingresos absolutamente inflados. Vostede fixo un orzamento no 2019 con ingresos inflados. O Concello de Fene é imposible que chegue a eses ingresos, porque, entre outras cousas, preveía 3 millóns de euros de IBI e se recaudaron 2.700. Aí xa se cepillou 300.000 euros. E iso o sabían vostedes cando fixeron ese orzamento. A partir de aí, o orzamento prorrogado no 20, que é do que estamos falando agora, mantivo eses teóricos ingresos. E, claro, eso se acumula. Non sei se é consciente. E, además deso, no ano 20, tamén tuvemos retrasos importantes de algúns cobros de algúns padróns debido á pandemia, que hubo retrasos. Por exemplo, a Axuda no Fogar xa viña atrasado de vostedes e coa pandemia se atrasou máis. E como eses, as escolas deportivas e todo suma, non? Esa é a situación. En todo caso, esas preguntas era bon facelas antes ou coa interventora, porque sabe ben como fixo o documento. Sí. Algúnha outra intervención? Mire, eu creo que, se non me equivoco, a toda hora, non sei se se cambian agora as normas, se poden a través das maiorías ou non, ata o momento este o organismo, este o momento, o pleno, onde se poden facer preguntas hasta agora, ata que vostedes non a empecen a vetar, porque o día que ellos permitan, seguramente que a oposición non os deixa ni preguntar. Donde teña que facer a oposición as preguntas ou non, é un tema único, exclusivamente, que ten que decidir a oposición. O señor alcalde determinará se son pertinentes, incluso creo que non ten ni siquiera esa potestade para determinalas. Dito isto, as preguntas as fago aquí porque creo que podo. Se vostede non as sabe contestar ou non as trae preparadas, pois ese non é o problema da oposición. Lle vou a contar unha cousa primeiro. Mire, remítase vostede, mire, o orzamento que traemos aquí na conta xeral é un orzamento prorrogado do ano 19, correcto? Porque vostedes, que entraron a gobernar en febreiro do ano 20, foron incapaces ou non quixeron, foron incapaces, non trouxeron un presuposto para a súa aprobación, vale? Entón, vostedes se quedaron coas contas do PP. Vostede minte cando di que a previsión de ingresos con un presuposto prorrogado se acumula.
non se acumula. Se usted prevé recaudar 200.000 euros no ano 2019 ou prorroga no ano 2020, non se prevé 400.000, correcto ou non? Entonces, non se acumula, eso xa o ten que retirar. O prorrogalo serían esos 200.000 euros. Dito isto, cando vostede di o seu orzamento, a usted lle debía de gustar bastante, porque non propuxo nin a súa modificación, tendo unha maioría máis que suficiente. Bueno, dito isto, lle vou a dicir unha cousa. Erra vostede bastante. Eu lle estou falando dunha previsión de ingresos de 900.000 euros que está desfasada. No ano 20, no que na maior parte do ano, salvo un mes, gobernaron vostedes. Vostedes, salvo un mes. Lle estou falando dun documento que fala dun desfase de ingresos, de recaudación de ingresos, de casi 1 millón de euros, que está recollido nun documento oficial e que o señor alcalde propuxo traer a este pleno para a súa aprobación. De momento me parece que estamos de acordo. E realmente, lle vou dicir unha cousa, a conta xeral do ano 19, que se aprobou en maio do ano 20, esa sí que foi xestionada polo Partido Popular, con un orzamento preparado. Usted ve ao desfase que hai de ingresos, da previsión de ingresos. Non é 1 millón de euros, señor Polo. Non é 1 millón de euros. Non chega nin a un tercio do que vostedes están a facer. E mire, recorde moi ben este pleno, porque eu espero estar aquí, e espero que vostede tamén este. A ver que porcentaxe de ingresos teñen vostedes de recaudación o ano que ven. Teñen máis xente nos 2 departamentos, máis personal. Por ahora, de momento, nas execucións orzamentarias non se ve de ninguna maneira esa capacidade de recaudación do que vostede tanto alardea. O feito é que vostedes gobernaron todo o ano 20, con máis xente no departamento foron incapaces de executar todo o presuposto de gastos ou de ingresos, unha parte importante, e, polo tanto, non nos conte vostede ningunha película, porque estamos falando dun desfase de casi 1 millón de euros na previsión de ingresos. E lle reitero, para que quede moi claro, na conta xeral do ano 19, na que xestionou por completo o Partido Popular, nunha parte, por outra parte, con Somos Fene en coalición, o porcentaxe de ingresos era inferior a un tercio do que vostedes traen aquí. Entonces, mire, vostedes van a seguir, nós vivimos en Fene, o queremos o mellor para o pueblo, póñanse as pilas, recauden o que teñan que recaudar, baixen os impuestos, pero o que haxa que pagar, que se pague. E deixen de vir aquí co orzamento do PP, co orzamento de quen fora, porque realmente a conta xeral está aí e se ten un erro ou non o ten, vostedes o traen e o suscriben. Non sei se hai alguna cousa máis. Non. Procedemos entón á votación deste punto número 5. Votos a favor da aprobación da conta xeral? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 6. Aprobación se procede da proposta da Alcaldía para a determinación dos festivos locais do 2022, expediente 2021/000/000-194. Como todos os anos, o Concello de Fene ten que determinar 2 días de festa local no termo municipal de Fene, de carácter retribuído e non recuperable, para o vindeiro ano. Polo anterior, proponse que o Pleno do Concello de Fene acorde declarar como festivos locais para o ano 2022 as seguintes datas: 2 de marzo de 2022, mércores de Cinza, 6 de agosto de 2022, San Salvador. Non sei se hai alguna intervención ou pasamos a votación. Votos a favor da proposta. Apróbase por unanimidade. Punto número 7. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Popular en apoio da asignación de recursos do programa Next Generation para as iniciativas ligadas ao ámbito de mobilidade sostible en concellos de menos de 50.000 habitantes, expediente 2021/G006/000-205.
Dolle palabra á voceira do Partido Popular. Nesta ocasión tomará a palabra o concelleiro Gomosindo Galego. Bo día. Pois vou proceder a ler ou un pouco resumir o que é a exposición de motivos desta moción. Como consta na mesma, pois Europa aprobou precisamente para reparar os danos económicos e sociales causados pola pandemia, no caso de España, que percibiría 140.000 millóns de euros, dos que 72.000 serían a fondo perdido. O Goberno Central presentou o seu plan de recuperación e a Xunta estima que para contribuir ao desenvolvemento de Galicia en igualdade de oportunidades se debe ampliar o plazo máximo de cobertura dos investimentos destinados á recuperación. E temos que ter en conta que Galicia conta precisamente cunhas peculiaridades xeográficas, que é a dispersión da súa población, que supón contar con máis da mitad dos núcleos de población de España. Esta circunstancia implica unha maior necesidade de investimentos per cápita para deseñar e financiar os servicios públicos, incluído a mobilidade. E, por outra banda, está demostrado que un pequeno investimento no rural pois sempre xenera moita máis riqueza, non? E contribúe sempre a fixar a población. E tanto as entidades locales como as comunidades autónomas no tema de mobilidade temos importantes competencias. E no tema de mobilidade non é só o que é transporte por carretera, transporte ferroviario, carreteras, marquesinas nas carreteras, nas paradas dos autobuses, comunicación entre núcleos de población, etc. etc. Pero, pese a iso, o Goberno de España reserva a maior parte dos fondos para os investimentos en esa materia que é de competencia local e da comunidade autónoma. En concreto, as administracións autonómicas terán unha capacidade de decisión do 9% dos fondos, en que en Galicia se traduce nunha cantidade moi pequena, que serían 51 millóns de euros para a actividade da componente 1, que é precisamente o chocle da mobilidade sustentable, segura, conectada en contornas urbanas e metropolitanas, que é a que concentra a maior necesidade de investimento. E é evidente que con esta cuantía non é posible atender a demanda da sociedade galega nin acometer nos términos plantexados as propostas transformadoras remitidas a través das manifestacións de interese de Next Generation. A Xunta de Galicia trasladou ao Goberno Central a súa preocupación pola asignación dos recursos do programa Next Generation en relación ás propostas presentadas ligadas ao ámbito da mobilidade sostible, a digitalización, o transporte e a comunicación, e presentou de maneira xustificada pois 18 proxectos por un valor de 910,7 millóns de euros, dos que 12 son impulsados pola Xunta e 6 por iniciativa privada. Os criterios fixados polo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana para os investimentos nas comunidades autónomas e dos concellos non son equitativos, quere dicir que o Goberno Central se reserva para el esos fondos e permítese a sí mesmo facer as inversións hasta o ano 2026. Mentres que as comunidades autónomas imponlles a obligación de todo aquilo que vayan a facer con esos fondos pequenos, poucos fondos que lles toquen, o leven a cabo antes do ano 2024. Algo especialmente relevante se ten en conta que se estamos falando, por exemplo, de carreteras, non só vai a ser unha competencia da Xunta de Galicia, senón que moitas veces tamén habrá que contar cas autorizacións sectoriales de outros organismos. O problema máis grande ven que na última derradeira conferencia sectorial de transportes o Ministerio trasladou ás comunidades autónomas que os fondos europeos para a mellora da mobilidade e digitalización do transporte deben ser investidos en núcleos de población de máis de 50.000 habitantes. Así se confirmou tamén na reunión bilateral entre o Ministerio e a Xunta de Galicia na que se abordou a asignación dos fondos á nosa comunidade. Por tanto, é evidente que este criterio dos 50.000 habitantes únicamente o van a cumplir as 7 cidades gallegas. Nada máis, nin siquiera Villagarcía, nin siquiera Narón van a ter acceso a esos fondos europeos e moito menos Fene, e moito menos a Capela, e moito menos calquera outro concello pequeno que poida estar por aí. E é evidente que con este criterio de distribución deixas á marxen do financiamento europeo extraordinario ao 97,8% dos concellos galegos e deixase fora da posibilidade de formular proxectos
transformadores a maior parte do territorio galego e non parece xusto nin coherente dende o punto de vista do reto demográfico nin dende o punto de vista medioambiental. Por tanto, dado o restringido do financiamento para os concellos, máis que restringido, é inexistente, porque os únicos que se van a beneficiar, se ese criterio se mantén, son precisamente as 7 grandes cidades de Galicia e o resto nos quedaremos a velas vir. Por tanto, a comunidade queremos que é preciso coñecer os proxectos que vai tamén facer o Estado aquí, porque en principio todo eso está baixo secreto, o sea, non se sabe que vai a facer cos fondos europeos. Bueno, se pode empezar a atisbar porque xa pode haber algunha ampliación de algún aeroporto por aí que xa se vai a levar unha boa tallada e iso o estamos vendo todos os días. Por tanto, é unha cuestión moi relevante, xa que nos medios de comunicación se foran anunciando actuacións estatales para Galicia que parece que non teñen moita coherencia ni moita cabida en esos fondos Next Generation. E dado que non se produciu ata o momento un cambio de postura no reparto dos fondos por parte do Ministerio, é urxente solicitar unha reorientación e flexibilización dos fondos europeos na procura dunha maior equidade e equilibrio. Por tanto, se solicita deste pleno que tome os seguintes acordos. Facer chegar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana a disconformidade e malestar do Concello de Fene por quedar fora do reparto dos fondos europeos Next Generation no ámbito da mobilidade sostible. Rexeitar os criterios fixados polo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana para o reparto dos fondos entre a Administración Autonómica e os Concellos de Galicia por non ser equitativos cos fondos que se reserva o Goberno de España e porque os criterios fixados polo propio Ministerio supoñen privar aos concellos dunha población inferior a 50.000 persoas de poder recibir investimentos con cargo a estes fondos europeos, excluindo así o 97,8% dos concellos galegos. Requerir ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana que informa a Xunta de Galicia e os concellos dos proxectos que vai executar no seu territorio para poder coordinar e potenciar ditas actuacións e a súa coherencia cos fondos Next Generation. Instar ao Goberno de España, e nomeadamente ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xenda Urbana, a negociar ca Xunta de Galicia e cos concellos unha reorientación e flexibilización dos criterios de reparto e dos plazos para a execución dos fondos europeos Next Generation que permita o acceso aos mesmos en igualdade de condicións, ampliar ao máximo a cobertura territorial dos investimentos, dirixindo tamén cara aos concellos máis pequenos estes fondos destinados á recuperación e á reconstrucción frente á pandemia para poder afrontar en igualdade de oportunidades e avanzar na loita contra o despoboamento. Creemos que é unha moción bastante obxectiva porque o que sí está claro é que se os criterios de reparto se manteñen así, ningún concello de Galicia vai haber un duro desos fondos europeos, o cal creo que non é xusto. E o mesmo que falamos de Galicia falaríase para o resto de España, pero lógicamente a nosotros dentro da comunidade autónoma na que estamos, pois a intervención da Xunta de Galicia reclamando xunto cos concellos pois que ese reparto chegue a cada punto e a cada lugar da nosa xeografía para así non castigar máis aínda o rural e non avanzar aínda moito máis no que é o despoboamento do rural, creemos que é unha moción moi importante que saia adiante para que o Ministerio tome conciencia de que todos somos iguales e que porque uns vivan no rural e outros vivan no urbano é unha cuestión de elección, pero non ten por que haber ciudadanos de primeira e ciudadanos de segunda, aínda que xa parece que sí. Gracias. Gracias. Palabra Esquerda Unida, Grupo Mixto. Bueno, bo día a todas e a todas. A todas e a todos, perdón. Bueno, nos entendemos que as axudas son os municipios de máis de 50.000 habitantes, que son os que teñen competencias en materia de transporte público. Nos concellos de menos de 50.000 habitantes, as xuntas xa ten transferidas as competencias e vai ter opción, efectivamente, a estes fondos NETS. O que ten que facer é poñerse a traballar. En calquera caso, nós estamos de acordo en algunhas cuestións que se plantexan na moción, non en todo, e si estamos de acordo en algo que acaba de decir o señor Galego, que é unha cuestión moi relevante. Para nós é tan relevante que entendemos que este asunto deberíamos de debatilo e consensualo nunha xunta de voceiros precisamente pola súa importancia, pola súa relevancia. Polo tanto, nós pedimos a retirada para poder chegar a acordos, consensuala e traela incluso pois ou como moción conxunta ou incluso como unha declaración institucional. Gracias. Partido Socialista.
Bueno, logo de analizar esta moción, o que vostedes din non é correcto. Realmente, tanto o presidente da FEGAN como do FEM, o anterior secretario de Estado de Transporte comunicou que os de 200.000 a 50.000 van a recibir fondos para a mobilidade sostible. Hai unha declaración institucional da FEGAM sobre a participación das entidades locais na execución do Plan de Recuperación e Transformación de Resiliencia que foi aprobada en executiva de abril do 2021, que deixa fora todo o que plantea a moción plantexada hoxe aquí. Si ben hai cousas que se poden millorar e que nos poderíamos emendar, pero como ben dixo a voceira de Izquierda Unida, consideramos que polo interés e relevancia que teñen estes fondos para o noso Concello, que vostedes a retiren e que podemos refundir ou presentar con unhas novos acordos. Gracias. Bloque Nacionalista Galego. Bo día a todos e a todas. Pois, dende o BNG, creemos que esta moción quedou un pouco desfasada despois dos acordos aos que chegaron recientemente o Goberno do Estado e das comunidades autónomas, e aínda que nós poderíamos coincidir en algúns dos acordos da moción do Partido Popular, gustaríanos que a retirasen e negociar uns acordos máis actualizados, como decían as miñas compañeras, unha xunta de voceiras e telo falado para traer en conxunto. Gracias. Partido Popular. Pois miren, non, a moción non se vai a retirar, ni moito menos está desfasada, porque precisamente, digamos, que é a última fornada que acaba de salir, ni siquiera a FEGAN. E voulle dicir unha cousa, simplemente aclarar unha cousa, que esta moción non se refiere, di a representante de Izquierda Unida, que se refiere ao tema do transporte. Non, é mobilidade, e mobilidade implica moitas máis cousas, é dicir, implica, pois, igual, facer, vou dicir unha tontería, pero facer unha conexión dunha carretera desde a Capela que a estación do tren de Ferrol. O sea, e iso non é competencia solo da comunidade autónoma. Ou, por exemplo, que o Concello de Fene leva adiante unha serie de inversións en infraestructuras no medio rural para comunicar mellor determinados núcleos de población. Iso é mobilidade tamén. Ou que, por exemplo, aumenten as frecuencias do transporte público. Iso tamén é mobilidade. Mobilidade, digamos que prácticamente todo. E vou dicir que non está desfasado, nin que tuvo necesidade de ser consensuado, porque, mire, vou explicar. En Carballo, no Concello de Carballo, PP, BNG e TEGA votan a favor. El PSOE se abstiene. E, curiosamente, en Laracha, PP, BNG a favor, el PSOE en contra. En Lousame se aprueba por unanimidade. Pero é que non é só iso, son moitos concellos de Galicia, precisamente algún deles, como é o de Carballo, gobernado polo Bloque, que se dan conta do peligro que ten este criterio de reparto. En Redondela pasou 3 cartos do mesmo, a favor o PP, os independentes de Redondela e o BNG. En Sanxenxo, o BNG, o PP e os independentes de Sanxenxo. Sempre en contra, excepto algunha abstención, o Partido Socialista. Incluso Izquierda Unida ten un voto a favor, non sei en cal dos ayuntamientos que teño ahora por aquí, pero tamén o ten un. Creo que é unha moción bastante obxectiva e que está advertindo do peligro e do que vai a pasar. E me temo que tal e como están hoxe en día as cousas e tal e como está o Goberno de España, me temo que nos vamos a quedar a dúas velas. Por tanto, eu pediría un pouco de sentido e, en todo caso, non creo que os seus compañeiros en outros concellos estén equivocados e ustedes sexan os que teñan a razón. Por tanto, evidentemente, cada un é moi libre de votar o que queira. Nosotros, desde logo, vamos a votar a favor da moción e non a vamos a retirar. Gracias. Alguna contestación? Izquierda Unida? Partido Socialista? BNG? Isto que fale vostedes, os plenos foron a semana pasada, vostedes, o anterior, claro. Vostedes presentan isto o 15 de xullo e desde aquela, pois sí que houve unha parte deses fondos eran repartidos nas comunidades autónomas co 55%. Polo tanto, a Xunta tamén consideramos que oculta os seus proxectos, polo menos aos concellos, entón nos reiteramos a retirada desta moción.
Algúnha intervención máis? Sí, non, era simplemente unha pregunta. Eu non creo que eso sea así e se me pode explicar onde foi, como é e que é o que vai a pasar, pois ao mellor incluso está a retiraría, pero non creo que conste que teña por aí algo que vai a rebatir os argumentos que están aquí. Cales foron esas modificacións? Non sei se quere volver a intervir. Sí. Na conferencia de presidentes acordaron repartir ese 55% dos fondos ás comunidades autónomas. Está claro, pero aquí estamos falando só de mobilidade, non do resto dos ministerios. É referido só á mobilidade. Outra cousa, evidentemente, claro, que seguramente esos fondos en outro tipo de materias chegarán e ese acordo pode ser así, pero no tema de mobilidade, hasta esta data, non hai nada máis que o que consta en esta moción. Gracias. Non sei se algunha intervención máis. Nada. Procedemos entón á votación. Votos a favor. En contra. 11. Se rechaza a moción. Pasamos ao punto seguinte. Punto número 8. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do PP en apoio ao Xacobeo 21-22, expediente 2021-G006/000204. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Ben, moitas gracias. Vou proceder a ler a moción. O Camiño de Santiago non só foi a ruta de peregrinación máis importante da Europa medieval, sino que tamén unha importante vía comercial e de desenvolvemento cultural, artístico, social e económico do que se beneficiaron todas as localidades polas que discurrían as súas rutas. A súa importancia ao longo da historia está recoñecida con distinción como itinerario cultural europeo, Consello de Europa de 1987, Patrimonio da Humanidade, UNESCO 1993, 1998-2015 ou Premio Príncipe de Asturias da Concordia, Fundación Príncipe de Asturias do ano 2004. Dende a súa orixe, milleiros de persoas de calquera clase e condición peregrinaron a Compostela. Ao longo destes séculos pasou por momentos de esplendor e de decadencia, pero dende a promoción e recuperación que se fixo desde o Plan do Xacobeo 93, impulsado polo goberno de Manuel Fraga, está vivindo unha das súas etapas de esplendor. Boa prova deles son os máis de 301.000 peregrinos do ano 2017, os 327.000 do 2018 ou os 350.000 do 2019. Todos estes peregrinos e os millóns de turistas que cada ano se acercan a Galicia sempre atoparon o noso un pobo acolledor, respetuoso e agradecido cos seus visitantes. As diversas rutas do Camiño de Santiago teñen un impacto directo nos sectores do aloxamento, alimentación, restauración, pero tamén producen un elevado impacto indirecto positivo noutros sectores económicos. Asimismo, favorecen o equilibrio territorial e son o mellor mecanismo de promoción internacional da marca Galicia. Por todo isto, non se comprende como a organización xuvenil do BNG Galicia Nova preséntase o pasado 1 de xullo unha campaña de lema Rachemos co Xacobeo, baseada nunhas presuntas consecuencias negativas que o Xacobeo estaría a producir na xuventude e, según eles, a convertir Galicia nun sector terciario xigante con un emprego altamente precario. Ao día seguinte, aínda que se retiraron a imaxe e o lema desa campaña, reafirmáronse nas súas denuncias desa campaña. A turismofobia é un fenómeno que, entre todos, temos que desterrar. Ademais, Galicia conta cun modelo turístico seguro, respetuoso de calidade e que aporta tranquilidade a quen nos visita. Asimismo, o Camiño de Santiago, como fenómeno de trascendencia internacional, debería unirnos a todos. Porén, un feito tan sinxelo, pero asimismo tan necesario e agradecido polos peregrinos como é a señalización do camiño, e aproveitado polo alcalde de Vigo para confrontar ca Xunta de Galicia, négase a otorgar a autorización municipal para señalización homologada no camiño. Tiveron que ser os propios locales de hostelería de Vigo que se presenten a colaborar cos peregrinos que atravesan a cidade e que precisan orientación, así como da confianza e tranquilidade que lles dá seguir o itinerario correcto. Tras máis dun ano de pandemia, moitos sectores económicos do noso Concello confían na reactivación e que o turismo poida propiciar e, en especial, no impacto da dobre celebración do Xacobeo 21-22, que trascenda a propia cidade de Santiago de Compostela e os concellos polos que discurren todas as rutas do camiño. Nesta tarefa, por exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Fene presenta a seguinte proposta de acordos.
O Concello de Fene insta a Xunta de Galicia a que desenvolva unha programación extensa e descentralizada, aproveitando a gran oportunidade que representa este Xacobeo bianual, promovendo actividades ao longo de todo o territorio da nosa comunidade, dinamizando o tecido cultural e turístico local e xerando riqueza e emprego nos concellos de Galicia. O Concello de Fene manifesta o seu apoio á celebración dos anos Xacobeos 21-22 en canto a vehículos de proxección exterior de Galicia e recoñece os valores de hospitalidade, convivencia, afán de superación e solidaridade do Camiño de Santiago. E o Concello de Fene rexeita calquer tipo de campaña contraria ao fenómeno do Xacobeo ou de desconsideración hacia os peregrinos. Nada máis. Gracias. Grupo Mixto, Esquerda Unida. Bueno, nos, en principio, non consideramos, en Esquerda Unida, non consideramos que en Galicia exista turismofobia. Mais ben pola contra, e como ben di a moción nun dos seus puntos, literalmente, en Galicia sempre fomos un pobo acolledor, respetuoso e agradecido cos seus visitantes. Para nós, na exposición de motivos da moción que vostedes presentaron, sobra algún punto e sobran algunhas cuestións que se plantexan, porque aquí o que parece é que o Partido Popular se considera como dono do Xacobeo e, por non variar, terxiversa ao seu favor todo aquilo que lle convén. Pero, bueno, pese a isto, compartimos o sentido da moción e imos a votar a favor. Partido Socialista. Bueno, é pouco ambiciosa a moción referente ao Xacobeo. O Camiño de Santiago precisa dun plan específico para revitalizalo e aproveitar a celebración dun ano santo. Neste caso, prolóngase hasta o 2022. O noso grupo parlamentario socialista reclamou no Parlamento hasta en 3 ocasións ter información actualizada e continua sobre que iba a consistir a programación e a reformulación do Xacobeo. Vostedes o inclúe aí no seu punto primeiro. E tamén preguntouse varias veces cal era a relación que se está a facer con este tema, un tema tan importante da recuperación económica do sector turístico por parte do Partido Popular. Que contestou o Partido Popular no Parlamento? Pois que nada, cousas xenéricas, non fixo nada, non concretou nada. Ata día de hoxe, neste gran Xacobeo 21-22, estamos faltos de programación. Non hai ningún tipo de programación consensuada, ni que repercuta nos concellos que son pequenos, como sería o noso. Realmente, hai unha parte do plan Xacobeo 2021, sin un Plan Nacional de Sostenibilidade Turística destinado ao Xacobeo 2021, que ten unha dotación de 45 millóns e que está destinado a encamiñar e perfeccionar pasaxes urbanos. O noso camiño, no noso concello, ese tramo, a maioría do tramo do camiño inglés pasa por un tramo urbano. Que significa eso? Que todas as axudas e todas as bases que hai hasta agora por parte da Xunta de Galicia só dota de subvencións e de axudas a tramos de camiño que non pasan ou que non son considerados tramos urbanos. Polo cal, o noso concello estaría un pouco discriminado nesa reclamación que fai tamén a Xunta de Galicia, que pide ao Estado 70 millóns para a rehabilitación de bens de interés culturais e a maiores 30 millóns máis para actividades de promoción do Camiño de Santiago. Realmente, a nos interesaríanos que realmente instar a Xunta de Galicia que desos 100 millóns algo lle tocase a Fene, non? Ademais, porque tampouco está moi claro, se os 86 millóns van ao orzamento, que é o que ten para o Xacobeo, non sabemos moi ben que vai pasar cos outros cartos que sobrarían dese reclamación que lle fai ao Goberno do Estado. Entón, realmente non hai un proxecto serio, nin hai nada definido como para poder levar a cabo o que sería o tema desas rehabilitacións, non? Entón, a nos gustaríanos facer unha emenda a esta moción na que se instase a Xunta de Galicia a dotar de subvencións o que sería modificar as bases das novas axudas que vai conceder ou que ten programado posiblemente a Xunta de Galicia
para modificalas e que realmente se tuvera en conta a totalidade do territorio polo que discurre o que sería o Camiño de Santiago, non? Que non se tuvera en conta o que fose urbano ou non, que non se tuvera en conta toda esa calificación urbanística, sino que se dotase para facelo máis accesible e ter moitas máis recursos para que os peregrinos que por el discurren que realmente poidan disfrutar do territorio, do noso territorio. E por outra parte, dado que dentro dese plan hai 5 puntos vertebrados, que esos puntos podemos incluso reclamarlle a Xunta de Galicia que inverta naqueles concellos onde non hai albergues nin hai sitios para que poida quedar os peregrinos a pernoctar nos concellos que están sin eles, non? E iso sería unha maneira de potenciar e incentivar o que sería tanto o comercio como a hostelería dos concellos, pois instarlle a Xunta de Galicia para que realmente ao final dote ao Concello de Fene dos medios necesarios para poder levar a cabo a dotación dun albergue nun desos edificios municipais que temos, como pode ser a Casa de Cela. Entón, sí que vemos que realmente o que sería os acordos son así como moi xenéricos, non repercuten directamente no que sería no Concello de Fene. A nos gustaríanos que realmente considerasen esa emenda, que podíamos redactala, añadila para potenciar e darlle un pouco máis de valor a esta moción. Ben, non sei se damos a palabra ao seguinte e despois contestan a emenda. Bloque Nacionalista Galego. Bueno, para nós, o que está claro que o BNG aposta, apoia, está absolutamente de acordo con a potenciación dos camiños da ruta xacobés, dos camiños de Santiago, como un recurso turístico máis, además dos outros aspectos e connotacións que ten. É un elemento que pode ser moi importante para vertebrar o país, para xerar oportunidades, para crear riqueza, pero iso non quere decir que o BNG non discrepe con propostas ou modelos que fai o Partido Popular. E o problema que ten o Partido Popular que non tolera nada, é absolutamente intransigente con calquer tipo de crítica. E máis, nós sí creemos que o Estado debe investir máis en apostar polos camiños de Santiago. Temos claro que tamén hai que diversificar e traballar en outros ámbitos no aspecto do turismo e da chegada de persoas con estadías turísticas no noso país, porque temos moitísimos outros recursos tan significativos ou importantes como pode ser o Xacobeo como ano santo, que son uns anos determinados, non son todos os anos, non? Pero sí que se pode manter unha actividade ao longo de todos os camiños durante todos os anos, aínda que non señan anos santos. E eu creo que esa tamén é unha labor de promoción moi importante. E repito, nós discrepamos coa política de autobombo do Partido Popular, discrepamos coa centrificación en Compostela de absolutamente todo e dos macroconcertos no Monte do Gozo que se facían reiteradamente con gastos e expendios fora de lugar. Estamos radicalmente en contra de facer un turismo de masas e barateiro, radicalmente en contra, porque o noso país pode ofertar moitas outras cousas. Por iso temos discrepancias lóxicas co modelo do Partido Popular. Pero iso non quere dicir que nós estemos en contra dos camiños de Santiago, nin en contra do Xacobeo como concepto. Outra cousa que vostedes teñan un concepto patrimonial dos camiños de Santiago e do Ano Santo, que parece que o inventaron vostedes e que é do Partido Popular. Pois non, nin é do Partido Popular, afortunadamente, é patrimonio de todo o povo galego, e se os camiños se manteñen é porque tamén houve galegos e galegas que tamén fixeron que eses camiños se mantiveran vivos. Agora, non é menos certo o que di o Partido Socialista, que nesta moción defensiva que presentan, que parece que todo lles parece mal, presentan unha moción defensiva, non son capaces de decir por que non hai unha liña de axudas potente para as zonas urbanas, porque pois non hai, reclámena,
E nós apostaremos tamén por eso. Nós lle pediríamos que retiraran esa referencia á nosa organización juvenil, porque é unha pataleta, non é o obxecto de defender ou de apostar ou de apoiar o ano santo e o ano xacobeo e os camiños de Santiago. Eso é unha defensiva sin máis historia, e que se poda chegar a un acordo de incluir cuestións materiais concretas, reais, para os concellos como o noso, que teñen o Camiño de Compostela por aí, que o que fai o concello. E os veciños, desafortunadamente, o que sufren son as autorizacións de patrimonio para absolutamente todo. Para beneficios, moi poucos, non? Entón, eu creo que podemos falar disto, pero falar, a ver, si nos interesa. Si non nos interesa, pois, nada, unha moción destas defensivas e listo. Sí, Partido Popular. Sí. Moi brevemente, mire, eu creo que usted si entendeu o que é o espírito da moción. Non é que sea defensiva, ni moito menos, sino que o que se está tratando aquí é un pouco de falar do que é o espírito do Xacobeo e ni moito menos patrimonializar por parte do Partido Popular ningún Camiño de Santiago nin botarse flores en absoluto. O que si é certo e o que si hai que reconocer é que precisamente a partir de que cando fora conselleiro o señor Vázquez Portomeñe, se apostou por unha potenciación dese camiño e o resultado está aí. Foi unha política que se levou a cabo por parte da Xunta de Galicia con moito acerto e que tuvo uns bons resultados. Eso non deixa de reconocer absolutamente nadie. E eso non quita para que non se vai a aceptar a emenda á moción por unha razón. Estamos hablando aquí de espírito do camiño, do que debe de ser o camiño, non do acondicionamento do camiño. Traia unha moción sobre o acondicionamento do camiño e nosotros instaremos á Xunta de Galicia ou instaremos ao Goberno Central para que a través de los fondos Next Generation, que se refieren a la movilidad, dé dinero para o acondicionamiento del Camino de Santiago. Vale? Entonces, eso é moi diferente. E tamén considero que é moi lóxico o tratamento que se está dando ao Camiño de Santiago no que é en sí conservación, mantenimento e señalización, porque evidentemente, e vostede ben o sabe, os tramos urbanos non son o mesmo que os tramos rurales. É moi diferente, moi diferente. De feito, os feitos que estamos relatando na exposición de motivos aquí existiron. Que sean unha pataleta ou non sean unha pataleta, bueno, cada un que interprete como lle dé a gana, pero os feitos están aí. E a falta de colaboración do alcalde de Vigo no tema do Xacobeo é evidente. Non lle importa despois colgar 11 millóns de bombillas e poñerse a facer ali as muecas que está facendo diante das cámaras, vale? Pero me parece moi ben que o faga. Se trae turistas á súa cidade e iso lle resulta rentable, perfecto. Pero tamén o Camiño de Santiago lle trae turistas a Vigo e o único que fai é desprecialos porque nin siquiera lles indica o camiño. A ver, a ese concepto é o que se está referindo a moción. Se o Camiño de Santiago está ben acondicionado, mal acondicionado, e aquí vivien e en el outro lado mal, pode ser que teñan razón, fagan unha moción que nosotros ya votaremos a favor, si lóxicamente é razonable e xusta como o que estamos pedíndonos. Nada máis. Alguna intervención? Sí, bueno, nos esperábamos que se aceptara a emenda proposta, que se aceptaran as peticións, polo tanto, de non ser así, nos vamos a estar. Partido Socialista. Realmente, a súa moción non di nada que non se este facendo hasta agora, porque realmente o Concello de Fene xa está traballando por e para os peregrinos que pasan polo noso Concello. Realmente apoiou e hasta agora sempre estuvo a favor da potenciación do camiño inglés. De feito, anos atrás, se facemos unha comparativa, non se potenciou tanto, nin a mitad o que se está potenciando o camiño inglés. De feito, estáse traballando desde a área de promoción económica e desde a área de cultura. Realmente, sí, inda que vostede este dicindo que é mediante unha subvención da Xunta, non é directamente, porque desde este Concello poidose optar por facer outro tipo de programación e outro tipo de potenciación do camiño. Sin embargo, a Xunta de Galicia o que fai
moitas veces que a potenciación dese camiño inglés é unha rémola nas zonas urbanas. E vostede tamén o sabe, porque os veciños que están ao largo do tramo do camiño inglés, sí, realmente teñen moitas dificultades para manter, para conseguir licencias e para modificar e poder optar a algunha das súas subvencións. Vostedes realmente piden que non se faga desde FENE unha campaña contraria ao fenómeno do Xacobeo en desconsideración aos peregrinos e creo que eso realmente non se está a facer. Entón, novamente, volvo a repetir que a súa moción é xenérica, que realmente non di nada e que o espírito este xa está metido en todos nós desde fai moito tempo e non só é porque por propaganda do Partido Popular. Algúnha outra intervención? Nos para indicar o sentido do voto, porque esperábamos que este debate valiera para algo e como vemos que tivo bastante pouco valor e seguimos cunha moción absolutamente defensiva e que non interesa realmente o camiño de Santiago e menos o noso camiño, nos vamos a abster. Algúnha outra intervención? Sí, nada, simplemente, bueno, creo que estábamos comentamos un pouco alto, porque a veces esos comentarios si se fan, evidentemente, a potenciación e todo o que está facendo o FENE polo camiño, pois, evidentemente, parte, lóxicamente, dos fondos que ten a Xunta. E que, bueno, que os particulares se vexan perxudicados precisamente polas exixencias que poida ter a Xunta de Galicia tocante aos permisos e a dar as licencias que hai ás vivendas os particulares que están no camiño. Bueno, pois eu creo que ese tema se flexibilizou bastante, prueba está Gerardo Díaz e má. E outra cousa é que o Ayuntamento tamén faga as súas obras e lle importe tres pitos o camiño inglés, nin pida permiso, nin pida nada, porque si se fixo precisamente en esta avenida. Pero bueno, con la pancarta. En fin. E por outro lado, nosotros fixemos constar que sí que se rechazaba a enmenda, pero, perdón, Izquierda Unida, que eu sepa, e corríxame se iso non é así, Izquierda Unida non fixo ninguna enmenda. Nosotros non lle rechazamos ninguna enmenda a Izquierda Unida. Non, que non estaba de acordo con determinados contenidos da exposición de motivos, pero que ainda así iba a votar a favor. Eu non son consciente de ter que contestar a ninguna emenda de Izquierda Unida. Además, Non sei se algunha outra intervención. Nada. Procedemos á votación, entón. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. No, se aproba. Se aproba. A maioría simple. Vale. Pasamos. Perdón. Pasamos ao punto número 9. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Socialista en relación á atención asistencial presencial nos centros de atención primaria, expediente 2021/2026/000-212. Doulle palabra a voceira do Partido Socialista. Bueno, esta moción foi debatida na comisión. O que se trae aquí é a petición para que a atención asistencial nos centros de atención primaria volva a ser asistencial. Vou ler solamente o tema do que serían os acordos. O que se demanda é instar a Xunta de Galicia, en primer lugar, unha elaboración dun plan urxente para a recuperación do sistema sanitario público de Galicia que permita a reducción dos atrasos na atención especializada, consultas, probas diagnósticas e ciruxías, atrasos incrementados polas cancelacións derivadas da pandemia. Segundo, reabrir de forma inmediata os centros de atención primaria para consultas e atención aos doentes, limitando as consultas telefónicas aos trámites para os que foron creados e que non precisen consulta do persoal profesional médico. Terceiro, modificar os orzamentos da comunidade autónoma para incrementar o número de profesionais sanitarios, así como dotar a estabilidade laboral aos mesmos, poñendo en fin a elevada precariedade existente no sistema sanitario galego.
nada máis. Moitas gracias. Partido Popular. Bueno, en relación co asistencia presencial ou asistencia telefónica, somos todos conscientes de que Galicia, ao igual que o resto das comunidades autónomas, tuvo que tomar as riendas da xestión da pandemia porque tuvemos un goberno do Estado que nos deixou a deriva totalmente. En ese sentido, pois a maioría das comunidades autónomas, por non decir a totalidade, acordaron para protexer os nosos sanitarios na primeira liña de traballo con esa atención telefónica que en ningún momento en Galicia se suspendeu a atención presencial. A atención presencial nos centros sanitarios estuvo sempre presente ao longo da pandemia e continúa a día de hoxe. O que pasa que aminorada con ese sistema de flexibilización da atención telefónica para detectar uns posibles casos dos que foran COVID ou daquelas consultas que se poderían entender que se poderían prestar telefónicamente. Nos, para o Partido Popular, consideramos que non é o sistema que nos reconforte a todos. Non todo o mundo quere ter esa asistencia primaria, todo o mundo quere que o médico o vexa, etc. Pero tamén todos somos conscientes, pero non solamente en Galicia, senón tamén no resto das comunidades autónomas, nos que o 80% delas están gobernados por partidos que nada teñen que ver co Partido Popular e que a día de hoxe continúan con este sistema no que non se suprime a presencialidade nos centros de saúde, pero que sí que se sigue mantendo esa asistencia primeira telefónica, non? Que seña o propio personal sanitario que determine se ten que ver o paciente ou se telefónicamente podería chegar con eso. Eu creo, e ademais neste momento, que estamos a ver os repuntes da incidencia COVID na nosa poboación, en concreto de Galicia, que é onde estamos falando de Galicia, creo que tampouco é o momento máis preciso para que realmente volvamos outra vez a unha certa normalidade, non? Por parte da Xunta de Galicia se está a traballar nisto, se prevé que ahora mismo se está atendendo un 40% presencialmente, se prevé que de aquí a finais de ano cheguemos ao 70%, se a pandemia non avanza en sentido negativo. En ese sentido, creo que a actuación o desexable para todos sería que houbera esa asistencia presencial que tiñamos antes desta pandemia. Chegabas alí, pedías a túa cita, te atendían, etc. Pero certo é que é imposible. En eso somos todos totalmente conscientes desta situación, pero imposible precisamente polos datos COVID que estamos a vivir. Despois, realmente, en esa introducción do precariedade do sistema de salud, bueno, acabamos de ver a oferta pública que se lanzaba por parte da Xunta de Galicia, en todos os ámbitos, pero en concreto no sanitario, a que acaba de convocarse, celebrarse e aprobarse, tamén a estabilidade profesional que se está producindo en distintos ámbitos, non? Desde prolongación da idade da xubilación, que pode ser decidida tamén polas propias persoas, o concurso aberto e permanencia, a carreira profesional, que o sistema todos os profesionais do ámbito da sanidade xa poden disfrutar da carreira profesional dende fai prácticamente 2-3 anos, do que poucas administracións, en concreto FENE non pode presumir dela, pero outras administracións tampouco, e as convocatorias de oferta pública de emprego pois están aí para ver, e aí están as convocatorias que se acaban tal. A estabilidade no emprego en Galicia, ou gratificación ás persoas que prestaron o servicio na nosa comunidade autónoma están latentes, están nos seus profesionais. O Partido Popular vais a abster na votación desta moción porque entendemos que o desexable son moitas cousas, pero agora mesmo hai que ter sentidiño, cabeza e continuar co que realmente establecen os profesionais que están a asesorar e que son do ámbito sanitario e son os que realmente propoñen as decisións que está a adoptar o Goberno, profesionais do ámbito sanitario e que son os que realmente hai que facerlle caso e os que advirten que non é o momento para volver á presencialidade. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Nos estamos de acordo co contido da moción e imos votar a favor. Bloque Nacionalista Galego. Nós estamos de acordo coa moción, vamos a votar a favor. Partido Socialista, para rematar, se quere algunha intervención máis. Non. Procedemos entón á votación. Votos a favor da moción. En contra.
Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Punto... perdón, sí, 10. Sí, 10, por maioría absoluta. Punto número 10, mocións urxentes, non hai ningunha moción urxente. Pasamos, pois, ao punto número 11, rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. A primeira pregunta para a concelleira de Deportes. Veamos en prensa, se nos der algo de conta na comisión, por unha serie de reformas nas instalacións deportivas. En concreto, queríamos preguntar en que consiste ese cerre perimetral do campo de fútbol do Perlío, que se nos fai a alusión na nota na páxina web do Concello. Tamén queremos facerlle chegar as queixas que existen polos usuarios do mismo campo de fútbol do Perlío, reivindican que hai unha falta de absoluta despreocupación por parte deste goberno pola instalación, polo mantemento, que desde que acabaron as competicións non se pasou por ali nin a limpala, nin a mantelo, que foi propias persoas que están involucradas no círculo, as que se dedicaron a limpiar. Queremos trasladar por que o Concello non está a limpiar. Tamén queremos preguntarlle á Concelleira de Deportes que ten pensado facer co contrato de instalaciones de limpeza, conserxería, de instalacións deportivas. Ese contrato terminou no mes de decembro, estamos no mes de agosto, está unha situación irregular. Nos gustaría saber como vai o pliego, se non lo pode contar, se van a sacar a licitación. Tamén nos gustaría preguntar se prescindiron durante todo este tempo, dende que rematou o contrato coa empresa, que sigue prestando servicios, de algún traballador, de algún servicio que estaba contratado. Antes tiñamos o mantemento do campo de fútbol dos Pinares, os pabellóns, etcétera, etcétera. Se prescindiron de algún servicio. Tamén queríamos preguntarlle a nosa gran preocupación e transmitirlla polo tema dos desfibriladores. Os desfibriladores están instalados en todas as instalacións deportivas. Se fixo unha inversión por parte do Concello de Fene no ano 18, no ano 19, gobernando o Partido Popular con Somos Fene, pero curiosamente non vemos ninguna factura de mantemento destes desfibriladores. Moito nos tememos que ou non se están a revisar, non se están a usar, usar, por fortuna que non se usen nunca, pero que non se está a facer o mantemento. Non lo podía aclarar a concelleira de Deportes. Transmitirlle a nosa preocupación, e máis recentemente que víamos nun autobús de Neda que se salvaba un señor gracias a eso. Aquí en Fe nos fixemos unha inversión en seguridade, pois que se nos conteste, non? Víamos no rexistro de entrada do 6 de xulo do 2021 un escrito da Consellería de Economía e Emprego que iba con dirección á promoción económica, no que se concedía subvención para o fomento do emprego no medio rural. Nos gustaría que nos explicara a concelleira que va a facer. Xa vemos que sacaron as bases para a contratación de 2 peóns para os traballos de limpeza forestal e se ten a Concellería de Promoción Económica definidos os traballos que vai a realizar con eses 2 peóns, as zonas, etcétera, etcétera. Tamén volven a reiterar no rexistro de entrada o mal estado da vía do carril número 13, despois do asfaltado. Xa van varios plenos que lle preguntamos á señora concelleira, fixeron algo, pasa o tempo e as queixas continúan a entrar por rexistro de entrada porque dende o goberno se lle dá estar dando traslado. Xa preguntamos na comisión, que foi o martes pasado, este martes non, a semana pasada, se nos dixo que estaban vostedes en elo. O estamos en ello é moi reiterativo. Entonces, nos lle volvemos a preguntar neste pleno, nos gustaría que nos contestara se ese ello xa vai avanzado. Como vai a reparación das fochancas do Camiño dos Carballás, da Brea de San Marcos e de Río de Sá? Tamén queremos preguntarlle pola limpeza de cunetas en as chousas, a queixa do Camiño de Lubián e o mal estado do Camiño de Buio. Tamén o amaño do Camiño do Penedo nos números 17 e 18. Esta persona última lle aportou fotos e firmas.
E tamén queremos saber como vai a instalación das bandas rugosas e a limpeza na estrada do Peirao de Perlío que solicita unha señora de 92 anos. Víamos unha factura de fai 3 ou 4 xuntas de goberno dunha empresa por un importe de 8.944,32 no que se suministraban trens, trampolíns para parques infantís e transporte hasta Fene. A señora concelleira nos dixo que iso se acumulara na nave, que se instalara por personal. Pero a nosa pregunta ahora é a seguinte. Canto tempo pasou dende que vostede recepcionou ese material, o Concello recepcionou e o instalou nos parques? Tamén queremos saber, por tanto, canto tempo vostede estuvo na nave sen instalar e como é posible que se pague unha factura e os elementos continuaran sin instalar. Por eso queremos saber cando se recepcionaron por parte do Concello. Entendemos que non se factura antes de mandar a documentación. E tamén cal foi o destino destes elementos, ou se está algún sen colocar a día de hoxe. No pleno anterior preguntábamos a concelleira de personal, ou lle transmitíamos máis ben a concelleira de servicios, pero eu creo que é unha cousa das dúas concellerías, que recibimos diversas queixas de traballadores que están nas listas de contratación que se abriron de funcionarios interinos para obras e servicios. Queixas que nos trasladaban de que non estaban definidas ben as súas funcións, que estaban nunha lista que era de peón de limpeza, que de repente iban a facer unha obra, etcétera, etcétera. Se nos decía que se estaba cumplindo a lei, se nos contestaba eso no pleno anterior, polas dúas concelleiras responsables das áreas, pero cal é a nosa sorpresa cando vemos que agora entra unha maiores por escrito dun traballador, no que lle solicita comunicación por escrito das tarefas asignadas a cada posto das listas de interinos para garantizar a boa prestación dos servicios e a transparencia dos mesmos. Que pasa? Preguntamos no anterior pleno, volvemos a preguntar agora. É moi grave que un traballador diga isto. Como é posible que non traslade esas queixas ao seu encargado, porque ahora mesmo existe un encargado, decíano vostede, nos o facemos con comisión de servicio. Esta vez, 28 anos tuvo un señor que xa está xubilado sen papel nin jum. Pero agora o teñen en papel. Que non lle traslade as queixas ao encargado e que teña que solicitalo por escrito. Non lo poden contestar, o encargado lle trasladou a vostedes fixeron caso omiso ao encargado, se non lo podes aclarar. Tamén nos parece moi grave que un traballador do Servicio de Recollida de Residuos Sólidos solicite, por escrito, diferentes escritos en relación aos colectores de recollida de residuos e tamén a instalación de contenedores. Volvemos a reiterar a pregunta, señora concelleira de personal. Non falan co seu encargado que vostedes designaron por escrito, non hai comunicación, se non lo poden aclarar. Queríamos preguntarlle á concelleira personal como vai a tramitación da carreira profesional, tamén non lo transmiten os traballadores, se existe algún avance ao respecto no reglamento. No mes de setembro, outubro, aprobábase ese reglamento, ese equipo de traballo, o agosto vai aí, setembro, outubro, queremos saber como vai para poder trasladarlo. Tamén denuncian que están sin servicio público de abastecemento na estrada de Laraxe número 8, e manifestan que xa presentou diversas reclamacións por escritos e verbais neste Concello en numerosas ocasións, sen obter resposta e, concretamente, reitera o solicitado no seu escrito do 10 de marzo de 2020. Fíxose algo con este punto da estrada de Laraxe número 8? Tamén se denuncian as deficiencias que existen de acceso á playa de Río Sandeu, que comprometen a seguridade dos usuarios de Fene. A Concellería o Goberno municipal lle contesta a este veciño que o problema é de Ares e que lle trasladan a Ares. Como pode ser eso? Que o Concello de Fene costee o servicio da recollida da basura e poña as duchas, a auga. Fixeron algo ao respecto? Aparte de trasladarlo a Ares, fixo algo o Concello para paliar, ou se non é verdade que non existen, ou se existen, paliar estas deficiencias, non?
Por outro lado, nos seguían informando na Comisión de Urbanismo que con relación ao aparcamento de Río Sandeu, que se anunciou a bombo platillo en todos os medios de comunicación que as playas de Limode tenían aparcamento, nos comunicaban que continuaban sin autorización, sin solicitar permisos, ni nada de nada. Eso xa o sabemos, o aparcamento virá para o verán que ven, si ven. Pero queríamos preguntarlle, pese a isto non ter autorizacións, non ter permisos, non existir convenio, o Goberno municipal talou a madeira no que será o aparcamento. E tamén queremos preguntar se con cartos municipais se procediu á limpeza das fincas privadas. Un veciño do Peirao de Maniños presenta unha reclamación porque tuvo danos por fuga na rede de abastecemento público e case reparou, pagou unha cantidad de euros e agora o reclama o Concello. Nos gustaría saber se reintegraron eses cartos ou repercutiron a Viacua. Preguntamos tamén se xa se fixo algún método de limpieza de cunetas. Queríamos saber a que espera o Goberno municipal, o inverno está aí, as choivas tamén. Esta é unha pregunta moi reiterativa porque tamén é do agosto do ano pasado, de setembro, e o Goberno municipal segue sin limpiar absolutamente ninguna. Nos gustaría saber cando ten pensado comenzar. Tamén se está en ello, en palabras da concelleira, no corte dun carril da Avenida do Mar, con conos e pendente de reparación. O igual que a zona azul de Abanca, con unha gran cantidad de usuarios que van ali, que levamos máis dun mes e pico con ese tema. En ello, despois dun mes, señora concelleira, ten pensado facer algo ao respecto? Deixar de cortar ese carril, amañar o tema de tal, como vai ese en ello? Queríamos tamén saber en que data comezou a prestar servicios a empresa de limpeza de playas. Tamén lle queremos, esta é unha pregunta para a Concelleira de Medio Ambiente, tamén queremos preguntarlle, dende sempre a limpeza de playas era do 15 de xuño ou 15 de setembro, en eso consistía a subvención. Pero este ano, polas queixas que vimos e que ademais podemos percibir, queríamos saber, reiteramos, por que empezaron máis tarde, como se vai a executar ese servicio, esa prestación. Van a continuar vostedes, van a reducir o importe quero dicir, se o presta desde o 15 de julio, que deberon de empezar, por aí, hasta o 15 de setembro, pois o importe non será o mismo. Que nos explique usted un pouquiño por que empezaron máis tarde, como se vai a prestar o servicio, e pois tamén queremos preguntarlle porque acabaron de instalar ainda ahora esta semana os servicios das playas. Esta semana, que estamos en agosto, señora concelleira, esta semana ainda estaban instalando vostedes os servicios. As duchas fai 2 días. Explíquenos por qué. A concelleira de Educación, vemos que siguen existindo reclamacións dos distintos centros escolares, as que non están a atender, non? Non vamos a preguntar polas que están entrando seguido, polas de sempre que xa sabemos a súa actuación. Pero queremos preguntarlle, que estamos en agosto, e que nos poda aclarar e que nos dé conta, se pode ser, como van os traballos de mantemento que todos os anos se facían antes do inicio escolar e agora vostedes o están deixando un pouquiño olvidados. Vemos que entra un escrito que nunca, hasta que chegaron vostedes a gobernar, a directora dun centro, que lle reitera de novo para que non pase o ano pasado que fan as labores de mantemento, que nos conte a que están a traballar, que labores están a facer. Tamén para a concelleira de Medio Ambiente, nos gustaría saber que lle solicita a Consellería de Medio Ambiente tamén sobre a información para mellorar a axilidade en tramitación dos títulos habilitantes de naturaleza urbanística. Tamén teñen unha comunicación de Aguas de Galicia sobre a explotación da DAR e o anteproxecto de Lei de Mellora da Xestión Integral del Agua que chegou por rexistro de entrada o 3 de agosto de 2021. Nos podía explicar de que va?
Tamén queríamos saber, tamén para a Conselleira de Medio Ambiente, se a FENE en que lle afecta ese informe de inspección de campaña de playas 2021 que entrou por rexistro. Bueno, a parte do informe da calidad de auga, se ten algo máis. É un informe que se remite anualmente a todos os concellos, bueno, en concreto a FENE, e queremos saber se lle influyen algo a FENE, se son todas aptas, se hai algo que sea digno de advertir, non? Tamén para a Conselleira para a Conselleira de Servicios Sociales, continuamos sin saber a día de hoxe do pedido solicitamos por escrito, yo reiteramos nos plenos, queremos saber o número de usuarios do servicio de axuda do fogar que se está prestando servicio neste concello. Queremos tamén saber cantos usuarios están pendentes da adxudicación de horas do SAF. Rogamos á señora concelleira que nos dé resposta a esta pregunta. Tamén lle trasladamos que chama poderosamente a atención o gran número de queixas que existen en servicios sociales, pese a que nos diga a señora concelleira que é habitual, por discrepancias na prestación do servicio, pero isto non é así, non? Cambios de citas, sine die, se nos pode explicar un pouco a concelleira que pasa aquí, que está a pasar, e se ten pensado facer algo para solucionalo, non? Consta nos orzamentos que aprobaron vostedes unha partida de 200.000 euros para a adquisición dunha serie de terreos no Concello para executar o plan de urbanismo que estamos a modificar, non? Se nos decía que era para seguir desarrollando o plan. A pregunta é a seguinte: para asumir a compra destes terreos que teñen consignados, van a xenerar algunha deuda bancaria ou o préstamo se vai adquirir co préstamo da Diputación, non? Teñen esa primeira pregunta, se non la pode aclarar. E pois tamén, se xa teñen previsto, vostede nos falaba nese pleno de orzamentos do mes de abril, que sería máis ben a finales de ano. Xa estamos prácticamente no cuarto trimestre do ano, rematando o terceiro, se nos pode dicir se ten algunha previsión xa na que invertir eses cartos, non? E se non a teñen, cando a teñen previsto. Bueno, vostedes sempre nos decían co tema das empresas privadas non se contrataban persoas, senón servicios concretos e definidos con sus partes de traballo, non? Pois nós queríamos que nos explicaran diversas facturas, que son todas moi iguales, pero en concreto dúas, non? Todas son polo mesmo importe, dunha empresa que se chama Uso 29, xa preguntamos en reiteradas ocasións por ela. Entón, nos gustaría que nos explicara ese importe 14.951,97, partida alzada para a ejecución de trabajos de limpieza de calles, papeleras e desbroces. 14.957, partida alzada para ejecución de trabajos de áreas verdes e zonas recreativas. A vostedes ahora lle valen estas facturas así, o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista e o Grupo Mixto. Pero vostedes requerían que en cada factura se especificara persoas que prestaron o servicio, horas, lugares, tempo, etcétera, etcétera. E agora hai unha empresa que dende fai un ano e medio pasa unhas facturas cun importe exacto hasta en céntimos, 97 céntimos, meses e meses e meses, xa levamos máis de un ano. No que o único concepto é así: ejecución de trabajos de limpieza de calles, papeleras e desbroce. Inversión material, inversión humana, tempo e, o máis importante, lugar. Trabajos de áreas verdes e zonas recreativas. Donde, cuándo? E os importes mallados, 14.951,97. E levan vostedes así un ano e medio. Nos gustaría que nos lo explique, sen contrato, nin a vista de traer, de regularizar esta situación, nin nada. Como pode ser que sempre unha empresa que non ten un contrato en vigor, que non se especifiquen uns traballos, sempre señan os mesmos importes, sen especificar as zonas, nin o lugar, e contratando operarios de limpeza, porque non pon prestación de servicios, pon operarios de limpieza. Que van, despois dos operarios, que vai haber? Que subrogalos? Cando esta empresa saca licitación, cando se contrata outro, porque a factura é operarios de limpieza, que lle están prestando o Concello.
Bueno, só aclárenolo usted, se yo están prestando o Concello e pois o encargado, máis a Concellería de Servicios, distribuyen os operarios, ou se realmente é un servicio. Eso nos gustaría que nos lo aclarara. A Xefatura Territorial de Medio Rural e Marino lles fai un requerimento relativo á documentación precisa para a tramitación dunha nova autorización para a prestación do Servicio Portuario Especial de Pasaxe a Promoción Turismo. Señora concelleira, nos pode explicar que isto, que é un tema de pasaxeiros no muelle de Perlío, non entendemos moi ben. Se non lo pode explicar, yo agradecemos. Tamén existe unha denuncia pola antena de Magalofes e nos poden explicar este goberno en que consiste e tamén reiterarlle que o lado da escola onde está a antena bella está moi cheo de maleza e nos gustaría saber se o van a desbrozar por parte do Concello. Tamén nos gustaría saber se teñen algún proxecto para o Parque do Feal en Magalofes ou se o vai facer a brava, instalando o que usted lle parezca, tal e como fixo co resto. Se ten vostede algunha previsión, algún proxecto para o Parque do Feal. Tamén lle queremos preguntar se ten algún proxecto tamén para o Parque das viviendas de Sillobre, non? Tamén queríamos preguntarles cando van a iniciar as tarefas de mantementos da Escola de Chamoso, vai entrar a auga. Tamén preguntando co anterior, preguntamos se teñen pensado facer algo coa Casa de Cela, porque sempre tuveron moitas ideas, pero de obras absolutamente nada, non? Tamén queremos preguntar cando van a repoñer o poste frente ao Tortoni, o poste da luz. Tamén traíamos o do Mundial, pero ao parecer está reparado, non? No pleno do mes de xullo nos dixo que efectivamente arrancou un laranxo do lado do Muiño do Redondo, na parroquia de Magalofes, e que non era verdade que vostede que o mandara e tirara a escombrera da nave de San Marcos, sino que o replantou. Eso non dicía vostede no pleno de xulio. Nos gustaría que nos dixera onde o replantou para poder ir a visitalo e velo, e ver o seu estado, se pode ser. Temos unha serie de rogos tamén, existen moitas queixas polos atascos que xenera a asistencia dos pasos de peatóns cerca da escola Jorge Juan, a xente se para no vello porque non está totalmente borrado e ora cada vez se ve máis. Entonces nos creemos que teñen que facer unha actuación ali por seguridade, non é pintar liñas e liñas sen ninguna previsión. Nos lle trasladamos esta queixa e lle solicitamos ao Goberno municipal que proceda a delimitar de alguna maneira e que non exista esa confusión porque xa levamos un curso inteiro e a confusión que se continúa aí. O concelleiro de Urbanismo lle rogamos que si en algún outro momento volve a convocar unha reunión para explicar algún punto do plan de urbanismo, algunha modificación, no tocante ao núcleo, a explicar o que son os núcleos rurales e a súa repercusión, etcétera, pois que seña un pouco máis estrito e máis riguroso nas súas explicacións, non? Outro día en Magalofes lle trasladamos o rogo dos distintos veciños que, como pode dicir este concelleiro, que a raíz desta modificación que se vai a aprobar se van a poder construir casas en Magalofes. Señor concelleiro de Urbanismo, en Magalofes están a construir casas. Non é por esta modificación. Se construíron cando gobernou o Bloque, cando gobernou o PSOE con vostedes, cando gobernou o PP solitario, PP con Somos Fene. Agora non sei se estarán dando pola situación urbanística ou pola solicitud tal, pero non polo plan de urbanismo. Entonces, rogamos que non lle diga eso, porque é un rogo que lle trasladamos de a xente. E tamén lle rogamos que non que lle advirta ou que lle apremie o representante do equipo redactor que lle diga que a aprobación final dun plan de urbanismo corresponde á Xunta de Galicia, non? Dende aquí lle solicitamos que llo diga porque realmente todos somos conscientes e os veciños tamén o saben de que ten competencia para aprobar o plan de urbanismo e o pleno municipal. Eso sí, baixo a visibilidade, a xestión, a revisión da Xunta de Galicia, pero que aproba o plan de urbanismo e o pleno, non? Un rogo que lle trasladamos desde aquí para vindeiras reunións que faga por aí, non? Tamén chegan moitísimas queixas da presencia de ratas
no Concello de Fene, sobre todo aquí no estanque, aquí ao lado, en zonas próximas ao río. A concelleira de Urbanismo non contestaba que a derratización se estaba a facer cada 2 meses. Queremos saber por que cambiou de criterio. Antes se facía cada mes. E se ten pensado facer algo para paliar esta situación, tamén pola zona que baixa, que suba hasta Sillobre, etcétera, etcétera, non? Tamén lle rogamos con respecto ao tema da derratización ao lado do estanque, ao lado dos ríos, pois que tamén o fagan con unha certa precaución, non vai a ser que volvamos a ter o mesmo desastre que co tema das truchas, non? No anterior pleno tamén lle preguntábamos á concelleira de Servicios que nos faltaba que nos explicara algunhas as facturas de Autopeixa. Non sei se nos vai dar conta hoxe ou como estamos en ello xa non lo dará. E tamén as facturas das mesmas empresas desde 1 de xaneiro hasta o pleno anterior. Isto deixamos aquí para que se non o ten que volva a traer. Pero sí que lle queremos preguntar polas facturas da Xunta de Goberno do 10 de xuño de 2021, uso 29, limpieza de áreas en zona rural, febrero-marzo 14.951,97, uso 29, calles, papeleras y desbroces en zona urbana, marzo 21, 14.951,27, uso 29, limpieza de áreas verdes, marzo-abril 21, 14.951,97, uso 29, limpieza en zona urbana, abril 21, 14.951,97, forestal Pazos, limpieza vía pública, marzo 21, 8.518, forestal de Pazos, limpieza vía pública, 1 a 30 de abril, 7.744, pagado a estas empresas en marzo y abril, más de 76.000 euros. ¿Cómo explica todo este gasto coincidente? E tamén queremos preguntarlle, porque xa preguntamos no anterior pleno, está unha pregunta para o alcalde, que xa lle facíamos, por que motivos 2 concelleiros na Xunta de Goberno se absteñen e non votan a aprobación destas facturas do 10 de xuño de 2021. E non temos máis preguntas. Gracias. Gracias. Empezamos polo Concello de Persoal. Contestarei no seguinte pleno. Correcto. Concelleiro de... Perdón, casi... a primeira de todas, se non recordo, de Deportes. Que así xa ten... Tamén sinto bo día a todos e todos, pero teño que marchar, contesto no seguinte pleno. Concelleiro de Facenda e Urbanismo. As preguntas que me fixeron xa as contestarei no seguinte pleno. Formación. Prego. Bo día, pois contestarei tamén no seguinte pleno. Concelleira de Servicios Sociais. Eu tamén lles contestarei no seguinte pleno. Promoción Económica. Pois tamén contestarei no seguinte pleno. Concelleira de Medio Ambiente. Bo día, contestarei no seguinte pleno. Concelleira de Obras e Servicios. Moitas das preguntas que xa fixeron xa están contestadas e as seguintes contestarei no seguinte pleno. Bueno, pois damos por rematado o pleno, entón. Veña, moitas gracias.